Bos días, gracias por asistir a esta rolda de prensa que convocamos para dar conta dos asuntos máis importantes tratados na Xunta de Goberno do día de hoxe. Como ben sabedes, o compromiso da presidenta da Deputación e desta institución ca mobilidade pois é incuestionable. De feito, no día de hoxe mobilizamos 1 millón de euros a mobilidade, cooperación cos concellos, apoio á actividade económica, políticas sociais e reforzo, como non, dos nosos servizos públicos. No que ten que ver ca mobilidade, a Deputación continúa a poñer os recursos onde máis se necesitan, nas estradas, porque fundamentalmente articulan a provincia e son fundamentais para o equilibrio territorial. Nesta Xunta de Goberno mobilizamos preto de 700.000 euros para mellorar rede viaria na Pontenova, Xermade e Lourenzá. Concretamente, na Pontenova, a Deputación licitou por preto de 240.000 euros a mellora da rede viaria na parroquia de Conforto, unha actuación que permitirá renovar o firme, mellorar a drenaxe e aumentar as prestacións á seguridade dun vial que dá servizo á veciñanza. En Xermade, a Deputación axudicou por 211.000 euros as construciones e obras Taboado e Ramos, a rehabilitación de diferentes tramos de 4 estradas provinciais que conflúen todas no núcleo urbano. A LUP 2201 e o seu ramal, a 2203, a 2205 e a LUP 2213. É unha actuación que permitirá mellorar o firme, a drenaxe e a sinalización e que terá un impacto directo na mobilidade diaria da veciñanza e o acceso aos servicios e actividades da capitalidade do municipio. En Lourenzá executarase por un total de 242.000 euros melloras da drenaxe da LUP 2804 entre Pedrón e a Cazolga ao longo de 4,2 quilómetros. Destinamos, ademais, 250.000 euros a Foz, ao Concello de Foz, para mellorar os edificios públicos e todo o mobiliario urbano, nun acordo que se enmarca na cooperación cos concellos, unha cuestión tamén de certa relevancia para as políticas da Deputación. Concretamente, este acordo permitirá pintar a fachada e renovar a carpintería exterior do CENIMA e da Casa Consistorial, e adquirir mobiliario urbano como bancos, mupis e marquesiñas para mellorar e adecentar o Concello. Acordamos tamén colaborar coa entidade Fanto Fantini cunha achega de 30.000 euros para organizar o Festival Osa do Mar 2026, unha proposta que se celebrará en breve no Concello de Burela, concretamente entre o 2 e o 6 de setembro, e que combina a música, a creación galega contemporánea e a posta en valor do patrimonio de toda a Mariña. Osa do Mar conta cunha programación cultural ampla e accesible, con máis de 18 artistas e formacións, e constitúe tamén un importante elemento de dinamización económica e turística da comarca, ao favorecer a actividade de hostelería, o comercio e os servizos locais. No ámbito social, destinamos 23.900 euros á Asociación Penitenciaria Concepción Arenal para desenvolver o programa Motivación ao Cambio, dirixido a persoas internas en centros penais e orientado a fomentar procesos de cambio persoal e facilitar, dende logo, a súa futura reinserción social. Finalmente, a Xunta de Goberno aprobou este venres novas listas de emprego temporal para 4 perfís profesionais que teñen que ver en parte coas nosas políticas sociais. Técnico de xestión, ATS2, terapeuta ocupacional e fisioterapeuta. Unha medida, como decía, que reforza a capacidade da Deputación para cubrir as necesidades de persoal e garantir a prestación dos servicios públicos provinciais. Pola miña parte, nada máis, e quedo a vosa disposición para calquera cuestión que poda xurdir. Moitas grazas.